Arraiñas magas percorren as parroquias de Boiro escoitando as longas listas de agasallos dos pequenos. A conta atrás está activada para a noite máis máxica do ano, a do 5 de xaneiro, pero antes as cómplices de Melchor, Gaspar e Baltasar percorreron as parroquias de Boiro facendo a primeira parada en Abanqueiro e reuníndose coas veciñas máis pequenas. Mar, Xiana, Xiana, Noa, Mariña, Mariña, Lúa, Lúa, Sara. Todas elas, xunto a Antón, recordaron as raíñas a lista de agasallos que os de Oriente entregarán o venres. Cousas de fútbol. Solo. Despois, bastante chocolate. Una Rainbow High, que es con rotos, que se puede pintar, si amollamos, o podemos volver a pintar, que se borra. É un horno no que trae unha figura e se o metemos no horno aparece un animal de peluche. Tenis, unha mochila para inglés e máis uns libros. Moi ben, e ti? Acordas xa? Unha mostexa e nada máis, só unha cosita. Roupa para beber rebor. E enda que algunha reservaron a lista para as axudantes reais, non quero dicir. Outras fixeron memoria esta mañá en Abanqueiro. Carrito para unha bebé. Entón me olvidei de dixer unha cousa e un carrito para bebé. Todos estes pedidos foron escoitados polas raíñas magas que os agasallaron con doces. Daronme moitos caramelos. E confirmaron. Y a ver, por lo que están diciendo, todos se portaron bastante bien. ¿Ten boas este ano? Sí. ¿Sí? Sí. Venga, fuches bo. O percorrido das raíñas continuou pola tarde nas parroquias de Macenda, Cures, Escarabote, Cabo de Cruz e Boiro coa mesma ilusión e a máxia que o ano pasado. Quedamos encantados. Os nenos teñen a capacidade de sobrepoñerse sempre aos adultos e darnos unha lección. Un ano máis, o ano pasado, enseñaronos que eles o que queren é a máxia da Navidad, a máxia das raíñas ou dos Reis Magos. Eles entenden que é unha festa, que é unha sorpresa, que eles teñen que pedir os regalos e dá igual que sea unha raíña, que sea un rei. Eles teñen esa capacidade de non xestionar nin de xuzgar a nadie. Por iso, aínda que as confidentes reais non desvelen nada. Sí, sí, a ver, si se han portado bien, los Reyes Magos lo sabrán. Así que nosotros somos confidentes, non podemos decir nada tampouco. A mañá do 6 de xaneiro, cada neno e nena de Boiro terá o seu pedido ao carón da árbore de Nadal.